empezar, moitas grazas por acompañarnos esta tarde aquí en Cartabón, que, bueno, é o noso sitio, a nosa librería FAP aquí en Vigo, que, bueno, sempre nos acollen moi ben, e hoxe Maribel e Gonzalo están recibindo un premio que otorgan os editores, un premio, non? Pois ás persoas que axudan á difusión do libro galego, e, bueno, eu creo que non había outros, non? Que puidesen ser os merecedores desta primeira edición do premio. Como se chama? Editio. Eu avisei na Ague, en plan, mira que temos presentación, están avisados, porque igual. Pero sí, todos avisados. Bueno, pois hoxe estamos aquí 6 anos despois de presentar a primeira parte de Big Water. Que non sei se foi a primeira vez que presentamos Big Water, foi aquí. Foi a primeira vez. A primeira presentación de Cuarto de Inverno hai 6 anos foi aquí, que presentamos Big Water e Irma Paxaro, que foron as obras coas que... A primeira presentación de Big Water 2, aquí tamén. Pois si tiña que ser. Bueno, pois Antía é enxeñeira de formación, escritora e, bueno, de corazón. Escritora e profe tamén de profesión. Pasaron tantos anos xa que eu non saber, inda que a min gustame isto de facer memoria e lembrar, pero pasaron tantos anos, pasaron tantas cousas nas nosas vidas nestes anos, sí, que eu non sabería poñer nunha liña do tempo no momento exacto en que eu coñecín a Antía Yáñez. Só sei que quedou finalista co Big Water, igual que Damara Andrés con Irma Paxaro na primeira edición do Premio María Victoria Moreno de Literatura Xovenil. Entón aí eu xa coñecía de antes, pero digamos que os nosos camiños se cruzaron máis a raíz de que ela quedou finalista nese premio e decidiu, xunto con Tamara, agardar a que formásemos Cuarto de Inverno, non? Que foi así unha época moi trepidante, turbulenta, entretenida, trepidante, sí, das nosas vidas. Eso foi no 2019. Comezamos con 2018 ou 2019? Foi 2019. Xa viñamos dunha época trepidante, despois chegou a pandemia, entón nós sempre estamos aí no conflicto, non hai maneira de irse dai. Entón, bueno, pois publicamos esta distopía que Antía, a primeira parte, que primeiro foi un relato, non? Que despois ela aumentou para o Premio María Victoria Moreno. A ver, levades 6 anos esperando por esta parte, non? Bueno, pero como vedes, vou cortar aquí porque eu teño un artigo de opinión nun xornal donde decía, atrevida de min, que a segunda parte de Big Water sairía no 2020. Sabedes que moita xente nos decía, cando ti publicaches Big Water, o sea, nos non faláramos con que iba a ser unha saga, pero é certo que como o final era aberto, pois podía ser pedía, pero podía ser que non. De feito, dende que saiu Big Water 1 ata que despois nos falamos de escriba a segunda parte, pois pasou tempo, porque teñamos que ver como iba a primeira, porque tampouco nos vamos a embarcar en facer unha segunda, sino, non, a parte empezando. Entón, eso, sei que leva de 6 anos aquí agardando, pero, bueno, para situarnos un pouco, porque nós tamén nos tivemos que volver a situar en Big Water, pois tivemos que reler Big Water 1. Tivemos que reler Big Water 1 varias veces. Aquí, pois, as persoas agora viven nas colmeas, que están situadas baixo terra, e, pois, xa non se traballa por cartos, senón que a auga, pois, é a moeda de cambio, non? E a nosa protagonista, Yolanda, vive co Fabián, que é o seu curmán, e a súa pequena Lucrecia, e houbo un gran cataclismo e supónse que a vida na terra, na superficie, como estamos nós, xa non é viable. Pero no final, non, de Big Water 1, están aí a piques de sair ao exterior, aí nos quedamos. Entón, que se van a topar? Ora creo que me fales ti. Que se van a topar Yolanda, Lucrecia, pois nesa saída ao exterior? Vale. Pois nada, eu xa falei antes, interrumpinte varias veces, pero agora que me toca a min a palabra, pois nada, quería agradeceros que estivesedes aquí un mércores pola tarde, cando, sobre todo, pois se hai fillos, hai que conciliar e hai que facer encaixe de bolillos para poder chegar a todo. E nada, pois isto non é un concerto de Aitana, pero estou super contenta de que haxe tanta xente hoxe aquí. Moitas grazas por vir, tedes o meu eterno agradecemento. E xa para meternos en materia, eu deixei-no xusto cando saían da colmea,
porque un pouco que eu quería explicar en Big Water 1 era a forma de vida e a organización da colmea. Eu hai veces que digo que son unha socióloga frustrada, porque eu antes de... No, porque en camiños, vale, eu estudiei enxeñería de camiños, pero nunca exercín, fixen as prácticas nunha empresa, e xa vin que non me convencía de todo, pero bueno, se hai que traballase do que sea. Pero estábamos a facultade de camiños, perdón, por favor, se me escoitan os meus profesores de camiños, botarán unha bronca, porque cada vez que dicíamos facultade de camiños viña un señor de 2 metros gordo e con bigote a dicirnos: esto no es una facultad, esto es una escuela técnica, que no es lo mismo. Entonces, pues estábamos na escola de camiños, a facultade de informática, logo había como un campito, porque os de informática necesitaban un campito para desestresarse, e logo viña a facultade de socioloxía. Entón, os de camiños estudiábamos en socioloxía. Eu sempre digo que son unha socióloga frustrada, porque hasta que cheguei á facultade de socioloxía non tiña moi claro que era iso da socioloxía. Pero cando descubrín, dixen, equivoqueime de carreira, non? E un pouco que eu quería explicar en Big Water 1 era a socioloxía e esa forma de vida que se crea pois nun sitio tan peculiar e tan diferente, ou non tanto, quizáis, que é a colmea. Entón, no momento en que os meus protagonistas consiguen liberarse, sair, escapar desa vida, para min non tiña sentido seguir, non? É certo que o deixei aberto porque nunca se sabe, a min sí que na miña cabeza eu... Pero iso pásame con todos os libros que eu leo, aínda que sean libros autoconclusivos, eu sempre penso, vale, genial, o libro remata aquí, pero que pasaría se o libro seguise, non? Entón tamén non fago cos meus libros, non? Vale, o libro remata aquí, pero que pasaría se este libro seguise, non? Hai libros que é certo que eu teño clarísimo que non escribiría unha segunda parte. Bueno, a ver, se me ofrecen o Premio Planeta, me lo pienso, pero a priori non seguiría, non? Pero é certo que hai outros que sí, que os deixo máis ou menos porque sí me gustaría seguilos. E Big Water foi un dos primeiros que eu dixen, vale, este sí me gustaría seguilo, porque está claramente diferenciado entre a época do subsolo, a época da colmea, a época de... ou a vida dentro desa organización social diferente que hai aí abaixo, e logo, claro, fora, que quedou fora, non? Se a humanidade nos confinasen, agora sí que podemos falar de confinamento. Eu cando escribí Big Water 1 o confinamento non existía, pero estábamos no medio das presentacións e confináronos, de feito. Que distópico total. Claro, estos son anécdotas que podemos desvelar nas presentacións, pero eu iban presentar o libro Arantxa Portavales en Santiago a semana que Pedro Sánchez saliu con su corbata e dicir, confinaos todos, sabes? E Arantxa, que ten moita visión de futuro, díxome, Antía, creo que non chegamos para presentar o libro. E dixen, non, muller, están exagerando, non é pa tanto. E o día seguinte Pedro Sánchez confinounos e Arantxa díxome, ves? Te lo dije. Entón, bueno, foi un libro que quedou aí un pouco, polo menos o traballo de marketing e comunicación. Fixemos poucas, aquí, a de Fixemos Burela, poucas, pero... a seguinte Sí, creo que presentamos en Vigo, presentamos en Burela. E creo que xa máis, non? E xa está. Íbamos presentar en Santiago e xa non nos deu tempo. Pero bueno, hai que decir que é dos libros máis vendidos de Cuarto de Inverno, cada ano sigue aí no top sempre. Un bestseller. Bueno, un long seller. Pero non me contestaches que o que van a topar cando saia o exterior. Perdín o fío. Pero en Big Water 1, como se contase esa forma de vida abaixo, e cando saen fora xa era como para min un momento natural de cortar a historia, non? Pero supónse que non había ninguén fora. Claro, pero tamén se supón que as persoas, a humanidade se confinaba, xa sei que está falando do confinamento, se confinaba baixo solo porque a vida fora era inviable, e ao final o que descubren os nosos protagonistas en Big Water 1 é que vale, sí, a vida fora era inviable, había que confinarse, pero no fondo o motivo polo que se confinaban era porque eles eran os culpables de que a vida fora fose inviable. Entonces, se o ser humano se confinaba durante 70, 100 anos no subsolo, pois os expertos tiñan a esperanza de que
a Terra se curaría, se regeneraría, non? Porque o cancro e o virus que había no noso planeta era o ser humano, non? Entonces, non vou dicir que foi un pioneiro en falar do confinamento, pero vou dicir que foi un pioneiro en falar Bueno, do confinamento. este libro agradecido nese sentido, que despois da pandemia empezaron a salir mogollón de libros de todo sobre COVID e tal, e les un vale, pero despois o resto era en plan, eu xa estou farta de estar encerrada, non quero seguir lendo movidas desto, non? Eu quería que me falases desa xente, desas 3 persoas, as máis que van a que Yolanda e a súa filla se van a topar fora, que son Adán, Eva e Arisia. Entón quero que nos fales un pouco de que se van a topar. Este libro é máis gordo, como vedes, non? Sí. Houve xente que nos dixo, carai, este é moi gordo. Do outro queixábanse que era moi curto. Aquí nunca hai punto medio. A cuestión é que queixarse, verdad? O outro, ai, que o outro era moi curto, tal. Pois este, A ver, tamén é máis longo porque eu como autora evolucionei, non? Eu creo que calquera no seu traballo, a medida que pasan os anos, aprende, mellora, rectifica, se forma, non? Entonces, os escritores e as escritoras, é certo que non é sempre unha progresión lineal, non sempre un libro vai ser mellor que o anterior, non? Hai veces que subimos, hai veces que baixamos e retrocedemos, pero en xeral, home, a min gustame pensar que aprendín algo dos libros que xa levo escritos, non? Entón, claro, eu quería contar determinadas cousas neste libro que non me cabían nas 116, creo que ten 116 páxinas do anterior, porque a vida na colmea é moi complexa, pero a vez moi simple, e é que os poderosos asoballan os que non son poderosos, e no medio que hai? Pois no medio hai unha determinada xente que está para separalos, para que quede claro quen pode facer o que lle dé a gana e quen non. E como os que están na cúspide da pirámide son moi poderosos, pero en número son moito menores, claro, no momento en que os de abaixo se lles ocurra, oye, pois mira, que nós somos 10 veces máis que estes que están aquí arriba soballándonos, pois claro, ten que haber, digamos, un dique de contención. Entonces, desde ese punto de vista, a explicación de o que pasa dentro da colmea era, vamos poñer comiñas, máis sinxela. Pero claro, eu cando decido que Big Water 2 Terra, pois vai pasar na superficie, penso, vale, pero que pasa fora? Non? Porque a colmea é un sitio pechado, onde ti podes controlar máis ou menos a poboación, hai máis ou menos persoas, pero está delimitado, pero fora, na superficie, cales son os límites? Non? Os límites, no fondo, é o planeta inteiro. Entón, claro, eu o que pensei foi que fora non só habería unha única forma de convivencia, unha única un único pobo, unha única forma de convivencia, non? Eu centreime, si que é certo, centreime nun... Pois claro, non podía falar de 200 sitios diferentes, centreime nun poboado en concreto, pero tiven que pensar, non? O ser humano, tras un momento de colapso, pero colapso total. Non como colapso do coronavirus, coronavirus, que sí, colapsamos moito, pero houbo, por exemplo, eu que son autónoma, pois sí que houve cousas que eu, no momento en que Pedro Sánchez anunciou que nos confinábamos e que non podíamos traballar, eu dicía, Dios mío, me vou a morir de hambre, porque quen me vai pagar a min agora o soldo se non teño clientes que me veñan á miña academia, que era o que tiña daquela. Bueno, fixéronse medidas innovadoras que nunca se fixeran antes, porque claro, era unha situación excepcional, non? Pero non colapsamos de todo, porque os estados seguiron funcionando, non? Os poderosos seguiron mandando, e seguiu dentro de uns cambios sociales, claro, estar encerrado, non me acordo cando estivemos, par de meses, non? Un montón. Bueno, eso non se fixera nunca, non? Pero para mí foi un colapso parcial. Ti imagínate agora que hai un colapso total, que sí, que colapsamos, non? O noso sistema de vida,
pero á vez tamén colapsan os que están por arriba dicíndonos o que podemos ou non podemos facer, é dicir que non existe Pedro Sánchez, que vale, nos confinamos, pero quen nos di que nos temos que confinar? E quen se confina e quen non? E quen controla se nos confinamos ou non nos confinamos? E quen... Entonces, se desaparecese todo iso, como evolucionaría o ser humano? Cara a onde iríamos? Como serían as nosas relacións, non? Entón eu pensei que a democracia, na súa concepción utópica, era maravillosa, pero que no fondo que a democracia participativa de forma directa 100%, que era moi difícil, non? Porque unha das críticas que se lle fai á democracia representativa hoxe en día é que claro, que a democracia non pode ser votar cada 4 anos e xa está, non? Que ten que haber máis formas de participar nesa forma de goberno que nos demos entre todos. Entón eu pensei, vale, facer unha democracia máis participativa implica que non podemos xestionar millóns de persoas. Ten que ser pois unhas comunidades pois máis pequenas. Entón tamén me fui un pouco ao pasado, porque en Big Water 1, aínda que non o parezca, hai moito de idade media, porque eu cando imaginaba os estamentos sociais da Colmea, fume directamente á idade media, cando a mí me explicaban en primaria, que nos poñían unha pirámide de poboación, nos dicían, bueno, arriba de todo está o rei e os nobres, e despois ven o clero, e despois veñen todos os demais. E todos os demais son moitísimos, pero realmente os que teñen o poder son os que están arriba. Como agora, igual, non? Sí, pero máis disimulado. Sí, bueno. Máis disimulado. Entón, pensei en volver un pouco, pois, quizáis a forma de goberno dos gregos, non? Que había un consello de sabios onde a xente votaba a man alzada, pero claro, ti tes que xestionar tamén a multitude. Pero claro, xa non me parei a pensar en como xestionar multitudes, porque realmente nun contexto de casi extinción do ser humano non me facía falta controlar multitudes. Entón intentei explicar por que as democracias do século XXI ou do século que fose no libro colapsaran, vale, que non está tan longe do que está pasando agora, porque eu cada vez vexo máis noticias de o rico non sei quen, pois resulta que é máis rico que o país X, Y e Z xuntos. Entón xa temos persoas unipersoais que son máis ricas que países, incluso que varios países xuntos, non? Entón, claro, eu pensei como sería iso, pero super mega exacerbado, non? Entón, claro, se ti como persoa, como empresario, resulta que tes bueno, non o teñen na conta corrente porque teñen os seus tejemanejes, etc, non? Pero tes máis poder económico que moitos países do mundo, pois ao final eses países por que van mirar por facer o ben cara aos seus cidadáns? Mirarán o que teñen en riba, non? Para rendirlle contas. Entón, a verdade é que Big Water 2, por sorte ou por desgracia, me serviu moito reflexionar sobre o que está acontecendo hoxe en día no mundo. A ver, eu sei que teño que dicir o que decías antes de que, bueno, ti que este era máis longo tamén, porque houve unha evolución na túa escrita, nós que te lemos despois do Big Water, volvemos a ler o Big Water agora, e este tamén, e eu ainda comentei con xente, pois cando estábamos facendo a última revisión, dixen, como se nota que a Antía, pois nestes anos, medrou como escritora, e, bueno, creo que podes estar moi contenta co resultado. Ainda non tivemos feedback, porque xa vos digo, como claro, é máis gordo, pois a xente está dicindo que ainda non tal, bueno. Estabasme falando agora de como era a estrutura fora, eu creo que me fales das 3 personaxes que incorporas neste, porque tiñamos a Hera, pois que é a raíña mala malísima que segue estando aí porque non se cansa. Bueno, é un mini spoiler, pero sai nas primeiras páxinas. Sí, está aí, eu non vou falar máis dos 3 primeiros capítulos. Sí. Aquiles, que era, bueno, este Abázaro tal, non? O pai de Lucrecia. O pai de Lucrecia, isto como xa leces a primeira parte, xo sabedes.
E hai 3 personaxes novos Novos. que son Adán, Eva e Arisia. Sí. Entón, quero que me fales deses que están aí no Pois mira, exterior. isto inspireime directamente, a ver, non pasou tanto tempo, pero as vidas todo vai moi rápido. Entonces non sei se vos lembrades do que era o 15M. Supoño que sí, pero parece que pasou unha eternidade, verdade? vida, Pero sí. eu vivín o 15M, además o 15M pilloume na universidade ou rematando a universidade, entonces como que o vivín Pero esquecemos moi rápido todo. pero como que o vivín con máis intensidade porque foi das primeiras veces que políticamente, no, eu me posicionei porque era nova e iba a conquistar o mundo, porque estaba estudiando, iba a ter a miña carreira, non? Entón, eso de estes 3 novos personaxes foi porque eu pensei se hoxe en día criticáramos algo das democracias occidentais que existen, pois iso, nos nosos países, que sería? É unha das cousas que máis se critican é o personalismo dos líderes. Vale? Entón, eu pensei, pois, como poderíamos solucionar ou minimizar os problemas que nos dá iso dos personalismos, porque no fin de contas ti cando eres un líder ou cando a xente te convirte nun ídolo, xa non estou falando de políticos, fala pues, de cantantes, de actores, actrices, o que sea, cando a xente te ve como un ídolo, cal sería a forma de poñer os pés na terra e dicir, a ver, non é para tanto, vale, sigo sendo un ser humano, non sou un deus, non sou unha deusa. Entón, lembrei unha das primeiras propostas que fixera un dos partidos nacidos do 15M, que foi Podemos, que me parecera moi original e moi boa, que era que o partido político non dependese só dun secretario xeral ou dun presidente, senón que houvese 3 persoas que compartisen ese poder, non? Precisamente para solventar eses problemas de personalismos. Entón, claro, dixen, pois vale, na nova sociedade, para que non ocorra isto de que unha persoa teña demasiado poder, cal é a solución? Dividir o poder. E entón, pois imagineime, no, que nesta sociedade que hai no exterior, que chamamos Yolanda, chamalle os exteriores, que existisen Adán e Eva, que son irmáns xemelgos, e logo, pois para que tampouco houvese que todo quedase en familia e fora un reparto, pois Arisia, non? Entonces, estas 3 persoas son eu chamolles guardiáns, non? O guardián da comunidade, o guardián da integridade e o guardián do coñecemento. Entón, eles 3, pois, gobernan esta nova sociedade. A miña idea era que os planteamentos bucólicos de como as sociedades humanas poden organizarse, pois que a priori podían ser unha boa idea, pero despois tamén o que fixen ao longo do libro é intentar explicar ou intentar expoñer como a priori pensamentos utópicos poden contaminarse e poden terxiversarse e poden usarse a favor de, pois, o mesmo, personalismos, poderes, digamos, ocultos da xente que está directamente implicada, porque claro, ti cando fas un proxecto en papel ou cando pensas algo en papel, parece todo viable e óptimo e maravilloso, pero cando levas a cabo, cando aterrizas no mundo real, pois quizáis iso que aguantaba o papel xa non aguanta ese mundo real, non? Entón, a priori, por iso hai 3 persoas, non? Ademais, estaba en contraposición ao que pasaba na Colmea. Na Colmea, isto era hereditario, estaba a raíña, que recibira o poder da nai, que recibira o poder da aboa, que recibira o poder do bisavó, que é un pouco tamén a crítica á monarquía que temos hoxe, non? E fora que hai? Fora hai todo o contrario, pero se non se xestiona ben, aínda que sexa todo o contrario, pode rematar sendo o mesmo. De feito, nós aquí estamos falando dun poboado en concreto, pero había máis, o sea, no exterior había máis poboados. A xente do interior non sabía, descoñecía que había xente fora,
E os do exterior, bueno, estiveron durante tempo buscando a esa xente do interior. Había como unha desconexión entre exterior e interior. Porque, a ver, levan confinado, a poboación leva confinado como uns 60 anos, non? Mais ou menos. Sí, 70, Por aí, máis ou 60, menos, 70. para que vos fagades unha idea. E ese confinamento pois foi debido pois a contaminación e a bueno, eu creo que vamos polo camiño, ás veces dame un pouco de Era, medo pensar isto, pero por favor, deixade a terra rexenerarse. Sí. Cal é a forma de que a terra se poida rexenerar os seres humanos, por favor? Claro. Fuera. O problema Porque... é pois que aínda que deixamos que se rexenere, se non cambiamos o noso modo de vida, de actuar, pois vamos a volver ao mesmo punto, non? Nestes libros hai moita crítica social, bueno, ti xa estás explicándonos aquí moitas cousas, crítica pois a como nos comportamos como ser humano. Eu quería preguntarche se o xénero distópico a ti te axuda a, bueno, pois a plantexar cuestións ou temas que ao mellor pois desde unha narrativa pois outro tipo de xénero non che dá a ti tanto xogo como autora. Eu creo que isto ven directamente da miña experiencia persoal. Eu sou unha persoa que ten ansiedade, e que fan as persoas con ansiedade? Intentar anticiparse todo o tempo. Pensar en as millóns e millóns e millóns de cousas que che poden pasar e intentar atopar, no? Ter unha receita para cada unha das opcións. Entonces a min dáseme moi ben eso de pensar en, no? en advance. Entón, pois, sí que é certo que distopías, pois, Big Water foi a primeira, pero agora mesmo tamén teño o Clan das Barbies, pero é certo que o Clan das Barbies foi máis circunstancial, é dicir, eu tiña un avance tecnolóxico en concreto que non existe hoxe en día, entón dixen, bueno, pois vou situar isto dentro de 100 anos porque isto hoxe en día non existe. Foi máis por iso. E Big Water 1 foi o meu único libro que eu pensei desde o inicio, isto vai ser unha distopía. E tamén foi porque eu lera facía pouco, ou facía un par de anos, pero moi pouco, e ainda me quedara aí como dándome voltas na cabeza, eu lera Los Juegos del Hambre. E gustarame moitísimo. E volve pasar un pouco con Los Juegos del Hambre o que pasa moitas veces coas mulleres escritoras, que en Los Juegos del Hambre decidiron que eso era un libro juvenil e que non daba a calidade de pues, ser Juego de Tronos, pero realmente a crítica que hai en Los Juegos del Hambre é brutal, e todo o que se conta en Los Juegos del Hambre é brutal. Non debería ser, o sea, vale, sí que debe ser leída por adolescentes, pero debe ser leída por adultos tamén. Bueno, pero como toda, que pasa que como hai moito hai, non, a literatura infantil e xuvenil, hai sempre esa xente ten aí os seus consideración inferior da literatura infantil e xuvenil. Presuizos, non? Sí. Entón eu lín Los Juegos del Hambre, fascinoume. É certo que eu cando o lín non fixera aínda a reflexión de, vale, isto catalogarono como xuvenil porque a autora é unha muller. Entón, despois escribía unha historia de adolescentes. Pero eu rematei ese libro e dixen, pareceume increíble. Oxalá eu puidese escribir unha distopía así, non? Porque se facían moitísimas preguntas, deixábate, xa vos digo, era unha triloxía, pero eu estuve meses e meses e meses aínda dándolle voltas a todas esas reflexións sociais que había nese libro. É certo que é un libro que ven de Estados Unidos, entonces pues, o capitalismo sempre se nos cola, non? Digo isto porque despois a autora fixo como libros no mesmo mundo que Los Juegos del Hambre, que bueno, xa non me parecía tan innovador, pero entendo que eu que son escritora, entendo porque o fixo a escritora, é dicir, necesitamos comer, somos autónomos, si me funciona moi ben un mundo, aínda que eu o deo por terminado, se os fans ou os lectores me piden máis dese mundo, pois, jova, foi un mundo que eu creei, non me sinto incómoda seguindo falando deste mundo, non? Pero digamos que os tres que hai que ler son os da triloxía principal. E eu tiña moitísimas ganas de poder escribir unha distopía, porque eu fui moi lectora de fantasía na infancia, pero de distopía eu creo que foi o meu primeiro chegamento a distopía. Logo pasei e xa me lín Dune, que tamén me fascinou. A priori a ciencia ficción non me gusta demasiado.
Eu nunca fui un fan de Star Wars, vale? Para min era... Gústache a ciencia ficción? Ciencia ficción que es? Star Wars. No, non me gusta a ciencia ficción. Pero descubrín que sí me gustaba a ciencia ficción se me contaban ben. Dune é ciencia ficción, pero ten un desenvolvemento, outra vez, das relacións que se establecen entre os seres humanos e outros seres vivos que existen nos planetas, e toda esa trama de estamentos sociais, poderosos, inferiores, eso era o que a min me atraía, non? E dábame igual que fosen robots no ano 3000 que unicornios en unha idade media utópica de, non? A mí o que me gustaba era ver esas relacións de poder que se establecían. Entón, este libro bebeu un pouco de todo iso, de querer eu inventarme ou reflexionar sobre que sociedade existiría no mundo se a auga potable se extinguise ou non se extinguise por completo, pero si fose moi reducida. E creo que non che respondín a pregunta. Sí, no, si a distopía, se o xénero da distopía, pues a ti te sentes máis cómoda para a hora de tratar estes temas. Bueno, non sei a quen escoitei algo así, vou no parafrasear, de que a distopía no fondo é falar da actualidade, pero poñendo por excusa que non estás falando da actualidade, non? Encima agora que estamos na época dos ofendiditos, que parece que dá menos medo. Sobre todo menos ofendiditos, non? Porque, bueno, xa sabedes que estamos na época dos ofendiditos e que hai moita xente que dice es que ahora non se pode decir nada. E lo dicen, claro, xa non me queda moi claro. O que pasa é que agora temos máis conciencia de que hai barbaridades que se dicían no pasado que eran barbaridades. Os que están perdendo os privilexios, o que din eso, non? Non vamos a decir que... Entón, bueno, a distopía sí que é certo que nos dá un mundo ou que nos dá a oportunidade de crear mundos que, en teoría, non son o de agora, pero realmente estás falando do mundo de agora. Que pasa? Que normalmente os que se queixan de que agora ya non se pode dicir nada, pois tampouco teñen a capacidade suficiente como para saber que este libro, ainda que fala dunha distopía, estou falando do que pasa hoxe en día. Aí tes razón. Eu ahora quería que nos contases un pouco como foi o proceso de escrita, porque entendo que volver a un libro que publicaches hai 6 anos... vai haber terceira parte, xa vos lo digo. Non vamos a tardar 6 anos. Non, eu de feito... Non podemos, pola nosa saúde mental, tardar 6 anos. 2027 antía, ponte xa, porque senón... Eu de feito dixenlles aos editores, por favor, podemos poñer por aquí en algún lado... Non, que iso trai gafe, que vai ser unha triloxía, que a seguinte parte vai sair no 2027. Dixéronme, Antía, te conocemos, mejor non. A ver, pero esa é a intención, cousas, ¿no? Claro, é a intención. Quero dicir, eu fui un nai, tuve un bebé no 2023, ainda me sirve para poñer como excusa. Pero un nunca sabe o que vai pasar. Pero sí, a miña idea era escribila antes. Por que non escribín antes? Porque me daba moito medo. Porque Bigotter 1 foi un libro que tivo moi boa acollida, foi un libro, por exemplo, pois que chegou a finalista do Premio Follas Novas, foi un libro que xente que saía no meu libro de literatura galega, xente que eu estudiei cando estaba no instituto, me veu e me dixo, ostras, encantoume o teu libro, Bigotter. E eu digo, yo te he estudiado, ti estabas no meu libro de literatura, e agora ves e dísme que che gustou moito este libro. Entonces, tiven que loitar moito contra o autoboicot que eu tiña na miña cabeza de dicir, ese non é igual de bon, ese non lles gusta tanto, ese non está á altura, ese non fago o que queren que faga, ese defraudo, ese... A ver, teño que decir, nós como editores, Martín como máis eu, nós tamén tiñamos medo dunha segunda parte, porque non todas as segundas partes son boas, e isto non é que teña que ser bo, é que ten que ser mellor que o anterior. Entón, nós tamén tiñamos medo, ese medo pero teño que dicir que nunca me fixestes ver o medo que tiñades, quero dicir, nunca porque me... Bueno, pero sabes, ao mellor hai... Pero cando nos mandaches ao primeiro dixemos, isto está moi ben, porque Bigotter está moi ben, pero nós pensamos, creemos que aquí hai unha evolución e un libro
moi bo. O sea, eu creo que podes estar moi orgullosa. Sí, pero sempre está ese medo. Pero nós temos ese medo porque moitas veces lemos sagas e ás veces, pois sí que as segundas partes, non todas son... E claro, eso... E sobre todo rematar unha saga. O sea, eu agora, para facer o terceiro... No terceiro haberá... Non sei que nos falta, porque esta é moi completa, hai de todo, vai haber capítulos nos que se fale da colmena, dos que quedan dentro, vai haber capítulos de fora, vai haber aí un mix, un de todo, rexuntamento e acaba de ambos mundos. non máis alto, entón, se outro acababa aí xa con, bueno, a ver que pasaba, este acaba aí Pero eu con xa creo que pedindo isto preguntou un rapaz, porque hoxe pola mañá fun ao IES Castelao a falar de Big Water 1 cun club de lectura de, bueno, eran nenos de primeiro, segundo, terceiro da ESO. Sobre todo había de primeiro da ESO, entón un dos nenos pois falando con el perdín o fío. que eso fuches ao Castelao. Sí, non, pero non me acordo o que iba a dicir en relación co que ti dixeche. Estábamos dicindo que este libro ten partes, o sea, capítulos sobre a colmea de exterior, sí, que hai tal, e que queda aí no aire final. Sí, pois un dos cativos preguntoume, en este libro volve a quedar o final aberto? E eu dixenlle, a ver, sí e non. Sí que queda aberto porque dá pé a pensar que acontece cos personaxes unha vez rematado o libro, pero é certo que eu creo, non sei se me podes confirmar, eu creo que queda máis pechado que o Big Water 1. Sí, pode ser. Pero bueno, que porque dícese, non? Non se explica o que lle pasa a cada un dos personaxes, pero sí se di, vale, pois Yolanda fai isto. Adán fai isto. E Aquiles fai isto outro. Non che vou contar como estas cousas que pretenden facer lle saen, ou cal é o resultado final de isto que pretenden facer, pero si digo o que pretenden facer. A ver, eu, a máis creo que o ritmo é moi trepidante, sobre todo o final, non? Que como para que te digas, Dios mío, non poden pasar máis cousas aquí. Entón, eu creo que vai a enganchar. E a min gustaríame que iso sempre teño presente, porque houve bueno, eu cando empecé a ir polos centros escolares, tanto colexios como institutos, preguntaba cal foi ou que foi o que menos vos gustou do libro, non? Para eu, claro, eu tiña moitísimo síndrome da impostora, porque eu viña de facer enxeñería de camiños, deume por escribir. Pero non todos os escritores son filólogos. Claro, sí, pero nunca fora o que sei, nunca fora obra de escrita creativa, non tiña amigos escritores, non, entón sentíame como podo eu aprender do que estou escribindo, se o que estou escribindo todo o mundo me di que moi ben, está moi ben, ala, siguiente, cando o siguiente libro, pero non me están dicindo, non? Podes mellorar aquí, quizáis isto. Entón, ao final, que facía? Preguntaba yo aos nenos, porque os nenos teñen unha cualidade maravillosa que non teñen filtro. E entón, non lembro nin o neno, nin o centro, nin nada, pero lembro que un me dixo, bueno, eu preguntaba, o Misterio de Porto Marín foi o meu primeiro libro, o primeiro co que comecei a ir por centros, e un díxome, é que no Misterio de Porto Marín ao final gustoume moito, pero ao principio é moi lento. Entón eu quedeime con iso de é moi lento. Volvindo a ler e dixen, tes razón. Entón, desde esa, intento sempre como dosificar a carga de emoción. Entón, sempre intento que no primeiro capítulo, sempre se di que o primeiro capítulo é de presentación, non? Tens que presentar as personaxes, ou mellor tens que presentar como neste o mundo que existe, todo, pero intento que sempre no primeiro capítulo haxa algo, ainda que sea un pouquiño, un mínimo agora que vivimos na época do audiovisual, das series, dos TikTok, vídeos de 20 segundos. O TikTok xa non teño porque senón xa estamos enganchados a todo, pero das series, os capítulos, estamos afeitos a ver un capítulo media hora, se xa de unha hora xa parece que é unha eternidade. Bueno, a mí sí que me gustan, pero eu sei que a maioría da xente non quere iso. Eu non son tampouco unha autora que se recree moito nas descripcións, pero eso xa nunca o fixen desde que comecei así un pouco a cegas, nunca o fixen porque eu lembro o trauma de coller El Señor de los Anillos. Wow.
E claro, porque eu tamén vivín a época, eu nací no 91, entón vivín a época do éxito das películas del Señor dos Anillos. Eu vin as películas, encantaronme, entón dixen, pues eu quero ler os libros, e collín os libros e dicir, non puedo con este señor que escribe 13 páxinas de como é eu que sei, a capucha da capa do hobbit de non sei onde, non? Eu creo que me quedou un pequeno trauma. Porque vamos así como E motes. a descripción sí que me gusta moito intentar comprender ou describir ou explicar como é a psicoloxía das persoas que habitan os meus libros. Pero nas descripcións físicas, como é un ambiente, como é un cuarto, como é unha persoa físicamente, non. E despois pasanme cousas moi curiosas, como que, claro, eu escribo o meu libro, non falo moito das descripcións físicas, e logo, cando mandan a ilustrar, neste non me pasou, porque Yolanda claramente ten o pelo vermello. Hai moi pouca información. Hai moi pouca información, pero o pelo vermello era unha delas, non? Entonces, vale. Pero en outros libros, por exemplo, un personaxe, pues estou pensando outra vez no Misterio de Portomarín. No Misterio de Portomarín, a ilustradora Cristina Sabaite, cando me enviou as ilustracións, un dos protagonistas, porque son 4 irmáns e un campus, unha das protagonistas, puxolle gafas. E eu dixenlle, nunca imaginara con gafas, pero é certo que se vas ver o libro, podía ter gafas ou non, podía ter aparato de dentes ou non, podía ser alta ou baixa ou gorda ou fraca, daba igual, porque eu non dicía nada. Entón, eso tamén me gusta, porque cada persoa despois imagina os personaxes como quere. E bueno, teño que decir que aquí Nana é a mesma ilustradora que fixo esta portada, que está feito en tradicional, que fixo todo cos seus pincéis, que además que eu pensaba que facía en digital, porque agora casi todo o mundo manda as ilustracións en digitais. Pero Nana é grafiteira. Nana é grafiteira e ela fixo todo aí en digital, cos seus óleos e tal, e a verdade é que foi un currazo. Neste, claro, nos cando empezamos con Cuarto de Inverno non teñamos pensado poñer de gardas os libros, pero de Irma Paxaro, a ilustradora que nos fixo as ilustracións dese poemario, que sí que ten ilustracións, fixo de gardas, entón ao final este quedounos sin gardas, e bueno, nesta decidimos que sí, claro, porque agora xa os temos todos con gardas. Con gardas. Big Water é o único libro da vosa editorial que non ten gardas? É especial, porque é o único libro da editorial que non ten gardas, pero bueno, creo que quedan bonitiñas. E a única cousa que lles dixen cando me preguntaron pola cuberta foi, por favor, que sea o mesmo ton auga mariña que o Big Water 1. Que logo poñémoslo xuntos na estantería. Non é o mesmo. E se non combinan, é un tono máis non é o oscuro, mesmo, sí. É un tono máis oscuro, o tono de Big Water 1 usámolo para as gardas, para sí, que o tono do primeiro libro é este. Pero bueno, isto se falamos das imprentas, ainda que imprimas a mesma, sí, tal, certo, sempre sí. cambia, eso é un pouco. E despois tamén tivemos moitísimo debate con que? Con o fondo, máis marrón ou máis verde. As árbores vadémolas máis tirando ao outono, folla caducifolia, ou máis primavera reverdecente. Somos así todos moito somos moi frikis e de darlle moitas voltas a todo. Bueno, eu estou contenta, Martín tamén. Nós temos suscriptores en Cuarto de Inverno, entón eles xa os foron recibindo nas súas casas. Agora as librerías tamén xa o teñen. Sí, porque si sodes suscriptores de Cuarto de Inverno, as novidades chegan vos antes. Os paquetes facémolos nós, non pensedes que Cuarto de Inverno é un equipo de moitas persoas, non, somos nós. A min gostaríame facerche... Vale, son menos 10. Pues, se tiveses que recomendarlle ti este libro, pues esta xente que está aquí presente, que lle dirías? O sea, un resumen, que lle dirías de por que deberían ler este Big Water 2? Non me gusta hablar de mí misma. Xo sei, pero a veces hai que facelo, antía. Pois, a ver, eu creo que este libro é unha reflexión sobre cara onde pode chegar a humanidade, cara onde podemos encamiñarnos, sobre o que significa ter o poder, non? Porque ao final eu quería, unha das cousas que quería explorar neste libro era a raíña no interior é mala malísima porque ten o poder absoluto. Ninguén lle pode levar a contraria porque fai así e o mata, non? Pero á vez, cando poñemos as nosas esperanzas ou os nosos anhelos en outra persoa,
que a priori pode ter boas intencións cando lle damos, pero por vontade propia, non? Cando lle damos un poder excesivo sobre nós, eu sí que son firme defensora de que o poder excesivo corrompe. É dicir, ti, como ser humano, é certo que históricamente o poder o tiveron os homes, pero por eso en Bigote 1 a que ten o poder é unha muller, porque eu quería deixar aí, non, un pouco esa mensaxe de non é o sexo, senón é a posición, non? Claro, a capacidade de ter o poder. Históricamente foron os homes, por iso pois vivimos nun patriarcado. Pero que pasaría se a que tivese o poder fose unha muller, non? Que iso tamén foi unha cousa sobre a que reflexionei moito e sigo reflexionando, non? Hai xente que di que se as mulleres gobernásemos no mundo, pois que sería un mundo moito mellor. E eu podo entender esa formulación ao principio, non? Porque a priori as mulleres, pois, é moito máis difícil vivir neste mundo sendo unha muller que sendo un home. Pero no momento en que che dan o poder, e ti podes facer o que queiras porque tes todo o poder, por que non ibas facer o que che dá a gana, non? Da igual que seas home ou muller. Entón, por iso a miña mala é unha muller. E por iso neste libro hai unha persoa ou hai varias persoas que a priori teñen unhas boas intencións, pero ao final que se ven con todo o poder ou con poder limitado pola contorna na que viven, pero ilimitado dentro dese grupo, que din, claro, eu iba facer cousas moi boas, pero se fago cousas malas, quen me vai dicir algo? Non? Se non hai contrapoderes, se non hai contrapesos, o ser humano é bo por naturaleza e hai algúns que fan cousas malas, ou o ser humano é malo por naturaleza e hai algúns que fan cousas boas. Iso foi unha cousa que a mí me quedou gravada do meu profesor de filosofía no instituto. Eu odiaba filosofía, eu en selectividade fixen historia de España, porque odiaba filosofía, pero esa frase en concreto quedoume gravada de, pois mira, a filosofía consiste así en forma moi resumida e bueno, moi demasiado simplificada, ¿no? En a eterna pregunta de si somos vos por natureza e hai xente que fai cousas malas ou somos malos e hai xente que fai cousas boas. E eu creo que lle dixera, vale, cal é a solución? E ele dixome, é que non hai solución. A filosofía consiste en reflexionar, pensar, intentar buscar respostas e darte conta de que non existen respostas. Non? Iso, claro, como eu teño unha mente cuadriculada, deixeme explotar a cabeza. Entón está un pouco aí, esa reflexión está no libro. Non cheguei aínda a ningunha conclusión. Bueno, porque aí temos a pandemia, que fixemos cousas moi boas, pero tamén vos lembro esa frase de vamos a salir mejores. Sí, bueno, mellores sí. Sí, bueno, non sei, agora mesmo están saindo pues, na prensa, en redes sociais, grupos vinculados á extrema dereita que resulta que utilizaron as doazóns que fixeron persoas da pé e persoas anónimas con toda a súa vontade pola catástrofe da Dana, que recibiron esas doazóns para a Dana, pero pois non a utilizaron para as vítimas da Dana, non? Entón, claro, podes pensar que mala é a xente que non utilizou esas doazóns para a Dana, pero á vez, ostras, houve moitísima xente que doou para axudar as vítimas da Dana. Sí, efectivamente. Vale, eu non teño máis preguntas. Si queredes... Vamos controlando o tempo porque teño o tren ás 21:50. Sí, que a Antía ten que coller o tren, pero por se alguén lle quere facer unha pregunta a Antía, nos, bueno, mentras pensades estas preguntas, que seguro que tedes, nos sempre rematamos os libros pues, con un colofón que cada un é inventado por nós. É unha frase bonita, e chamo eu. Sí, non sei se... Liches, cal é? Sí, pero non me lembro agora. Vale, pois nos puxemos Bigote 2 Terra saiu do prelo en novembro de 2025, 6 anos despois do nacemento de Cuarto de Inverno e da publicación da primeira parte desta distopía.
as editoras queren agradecerlle a Antía Yáñez a súa xenerosidade por querer formar parte deste proxecto literario, porque ainda que nos o digamos a Antía, queremos que a xente, pois, cando lea esta segunda parte, pois, que tamén coñezan a opinión das editoras. Entón, bueno, pois aí, isto que vai Sí, por é moi diante. común que os escritores nos agradecementos finais lle deamos as gracias aos editores. Pero non é tan común que os editores nos deades as gracias aos escritores. Nós non pretendemos que non las deades, pero bueno, sí que nos parece a nos que temos que tamén facelo, por iso, porque podemos decir a ti en privado, pero tamén nos gusta que a xente pois saiba que estamos agradecidos a Antía, que siga ligada a nós, que quixese esperar por Cuarto de Inverno, porque ela podía ter sacado a primeira parte pois, noutra editorial, e decidiu, cando nós aínda non sabíamos se realmente Cuarto de Inverno iba a existir e iba a ser unha realidade. Esa historia non a contamos. Pues, eso para as memorias, Antía. Pues eso, Contámosla cando presentemos a terceira parte. Ai, sí, xa, porque xa nos dará igual todo. Estaremos nun chalé na praia, xa, veña, que máis dá. Entón, bueno, non sei se alguén quere preguntar de algo a Antía. Se no... Sí, ahí por ahí una pregunta. Dices que en estos 6 años hubo un crecimiento tuyo como escritora. ¿Eso porque estuviste los 6 años preparando este libro o porque estuviste practicando el escribir? Mira. Eu cando publiquei a primeira parte de Big Water, calculei no antes, pero xa me lembro moi ben, pero eu creo que foi o terceiro libro que publiquei. No, o cuarto, porque cuarto. Foi o Misterio de Porto Marín. Sí, o Misterio de Porto Marín, Senlleiras, A Reconquista, que creo que tamén é do 18. Creo que é do mesmo. Aí este despois, sí. Sí, pois foi o terceiro ou cuarto libro que publiquei. Agora mesmo este é o meu 9º libro. Entón, claro, non estiven, digamos, traballando neste libro, pero sí como escritora fun lendo e fun escribindo outras cousas e fun, pois, aplicando outras técnicas literarias que ao final eu non digo, aplicar técnicas literarias soa como moi profesional, pero realmente claro, como non eu escribo un pouco por instinto, porque a miña técnica pois é a de facer integrais triples. Entón o meu instinto é escribín este, que melloraría de este, vou non aplicar nos seguintes. Entón, sí, creo que mereceu a pena esperar, porque seguramente se tivese publicado este libro no 2020 non sería tan bo como é agora. Que o mellor non é moi bon, Que sí que é, non sei. O mellor é regular, pero o mellor se non esperase a 2025, en vez de ser regular, sería regular menos. Ao final foi cando tiña que ser. Sí. Porque eso, nos pasaron moitas cousas. Podemos etiquetarte xa en redes como escritora de ciencia ficción, entón. É que o seguinte libro que teño pensado non é para nada ciencia ficción. Eu sou moito de... Pero non pasa nada, podes ter algúns e outros non. Eu non me gusta eso de ciencia ficción. Xa che dixen que a mí non me gusta a ciencia ficción. Non me gusta Star Wars. Me gusta Dune. Podes etiquetarme como escritora de distopía ou escritora tola ou escritora veleta que cada día escribo unha cousa diferente, porque bueno, eu cando empecé, o sea, o que un dos xéneros literarios que despertou en min a pasión, a afición non, porque a afición xa tiña, pero a pasión pola literatura foi 2. A fantasía, creo que nunca escribí un libro de fantasía, e a historia. Nunca escribí unha novela histórica, xa máis. Entón son 2 xéneros que despertaron en min esa paixón e nunca me atrevín a ir a eles. Entón... Podes dicirme Antía Yáñez, escritora de ciencia ficción anti-Star Wars. Bueno, pois non sei se alguén máis quere comentar, preguntar, pois senón damos por concluído, son as 9. Damos por concluída e se alguén quere que a Antía lle asine o libro, aproveitade porque despois gaña o Nobel e despois vai Sí. sin firmar.